tal? Hoxe toca día de baloncesto nunha nova edición do Día Autonómico do Minibásquet. O Multiusos de Sar transfórmase nesta xornada para dar acollida a alrededor de 1.400 nenos e nenas que veñen de toda Galicia para desfrutar deste deporte. Pois nos imos a eso, a ver como desfrutan e a desfrutarnos tamén un pouquiño. Acompáñennos. Xogamos uns partidos e despois por fora facemos xogos para conseguir puntos e poder conseguir pelotas e camisetas. Se repito moitas veces. Sí, xa... E que che parece? A ver. Moi divertido. Hai uns equipos moi bons e outros normalitos. Vos vides aquí a gañar, a competir ou a pasalo ben? A pasalo ben, por suposto. Que meu pai inspiroume para xogar ao baloncesto tamén porque tiña bastante curiosidade en xogar e ao final era moi divertido. Xa levo 3 anos na mesma categoría, entón... Eres seguidor do Obradoiro, dos maiores? Sí. E quen che gusta máis? Cal é o teu xogador favorito? Xanto Poulos. Sí? Pero ti eres base tamén? Sí, ás veces. Ou varías un pouco? Sí. E que tal o pasas neste día do minibásquet? Que che parece? Moi ben, non é un torneo competitivo, é un torneo así tipo amistoso e ao participar en todos é moi divertido. ABRA! Todos juntos, ¡hurra! Algúns dos rapaces xa están aquí coa comida, xa chegou a hora de xantar, así que están aquí xa concentrados cos seus menús. Que estades comendo? Estamos comiendo unos nuggets con patatas gajos. Xa xogastes, entón? Sí, ahora nos toca a las 2, a las 3 menos cuarto otro partido. E de que equipo so? Desde onde vindes? Del Artai, en Carballo. Vides todos os anos? No, cuando hai torneos aquí en Santiago. Pero xa repetiches algunha vez máis aquí no Día do Minibásquet? Sí. E que gustache? Sí. Que tal o pasades? Que facedes aquí durante todo o día? Xogamos e damos paseos por o pabellón. Solo que facemos probas para conseguir puntos e os canxeamos por camisetas e cosas. Balóns. E tedes ganas de xogar máis partidos? Eu sí. A ver se gañamos. E logo, antes que pasou? No, gañamos o primeiro partido de 5, pero a ver se gañamos os seguintes. Bueno, pero xo que importa é participar ou non? Sí, pero si podemos ganar mellor, non? Que hai unha nena tamén. Sodes un equipo mixto ou sodes de nenos e nenas? Aquí somos femenino. Ah, ti eres do femenino? Sí. Pero ves tamén do Artai, non? Sí. Non xogades entón xuntos, nenos e nenas? No. E que tal vos foi as nenas? Bien. Sí, de 30 puntos. Ah, moi ben. E agora que ides a facer? Comer e logo que... Descansar e xogar. Descansar e xogar.
como no día do minibásquet hai equipos chegados de toda Galicia, agora estamos con unhas rapazas que veñen de Ourense, do Colexio Padre Feijóo, non? Como vos chamades? Yo, Cadi. Como te chamas? Belén. E ti? Alicia. Bueno, pois contádame un pouquiño que tal lo estades pasando aquí nesta mañá. Muy bien. La verdad, es la segunda vez que vengo aquí y pues ahora estoy teniendo más cuidado porque el otro año me hice una luxación Sí. en este torneo. Sí. Bueno, son cousas que pasan ao xogar, non? Sí. Agora hai que andar con un pouquiño de coidadiño. E a ver, por aquí, Belén, é a primeira vez que ves aquí? Sí, Sí. E gustache xogar ao baloncesto? sí. Por que empezaches a xogar? A ver, contame. Porque una amiga me recomendó jugar al baloncesto. Sí? Sí. Que tal o pasas aquí hoxe? Ven, Xa xogastes algún partido? sí. E como quedastes? No sé. Non te acordas do resultado? O importante é pasalo ben, non? Sí. Sí? E ti acordaste de como vos foi o partido, do resultado? El mío no. No. No dije el resultado. Bueno, porque hoxe é un pouquiño máis de convivencia que de gañar ou perder, non? Sí. Contame que tal lo estás pasando ti, que che parece vir a este día aquí ao pabillón de SAR? Bien, es mi cuarto año aquí, es muy divertido. Sí? E coñeces a outras rapazas, a outros rapaces de vir así todos os anos, que vos encontrades aquí neste día? Muchos no. Non? Ti eres máis de estar co teu equipo, entón? Sí. E que che gusta do día do minibásquet? Jugar al baloncesto y divertirme. E fostes aos xogos que hai fora tamén? Sí. Sí? Bueno, pois agora quedamos aínda outro partido pola tarde, non? Sobre las 4:30, creo. Bueno, pois que pasedes moi ben, vale? Pío 12, Instituto Rosalía. Yo con esta es la quinta. Ah, pero cantas. Pero logo eres todo un experto. No, a veces, esta es la primera vez que vengo a jugar partidos, pero las otras veces vine con mi prima a arbitrar. Ah, moi ben. E que tal lo estás pasando? Muy bien. Xa xogastes? Cantos partidos? Un de momento? E cantos vos quedan? Un máis? E que tal vos foi? Bastante bien. Ganamos. Sí, gañamos por bastantes puntos en Ah, moi ben. E que máis estades facendo aparte de xogar partidos? conseguir puntos, xogar. Conseguir puntos fuera para esos objetivos. Tamén xogar. Fostes os xogos que hai fora? Sí. E a ver, como son esos xogos? Son colchonetas, Tobogáns. aros y carreras. Aros de carrera. De parellas con plata. Pues a mí me gustan los juegos que hay después de los partidos, aunque también me gustan mucho los partidos, porque jugamos contra equipos que en la liga no jugamos. Ah, moi ben, conocedes a outros nenos, non? Sí, E xogades nenos e nenas mezclados ou cada... ou Mixtos? Ah, moi ben. E portanse ben os nenos? sí, Seguro? algunos. Quen se porta mal? Gente de otro equipo. Ah, pero vos sodes estos amigos, non? Sí. Ah, bueno. E que tal vos foron os partidos? Ganastes, perdestes? Gañamos un e perdimos outro. Na liga quedamos terceiros. Ah, moi ben. Peleteiro.
Pero tocou vos aquí, hoxe? Sí, Nos premios? sí. E que fixestes para que vos tocara premio? A ver, Pues las pruebas de la gincana. por que xogas ao baloncesto? Canto tempo levas xogando? Desde que puiden, porque me divierte. E quen che gusta a ti de xogadores? Tes algún ídolo do baloncesto ou non? Varios. E quen son? A ver. Pues... Os de obra, ¿no? Sí, os de Obradoiro. Do Obradoiro? Ah, esa medalla que levas aí? Tocou cheos? Ou non? Conseguín. Ah, xogando nos xogos? No, 2 puntos. Cantos anos tedes? 10, 9, 8, 7. Sí, Pablo, digo Roque y Alex. Xogar partidos, divertirse, que me chamaban mini Pavel. Eso, xogas parecido a Pavel? Sí, E coñécelo a Pavel, ti? sí. E por aquí polas bancadas atopamos descansando un pouco a un dos adestradores que están hoxe aquí no Día do Minibásquet. Neste caso é Pablo, que adestra un dos equipos de pequenos do Obradoiro. Pablo, estás descansando, pero antes xa te vin por aí pola pista. Contame un pouco que tal vai a mañá. Pois, ben, a verdade é que acabamos de xogar o primeiro partido, boas sensacións porque levamos un mes parados e con ganas xa con mono outra vez de voltar a pista cos rapaces. Que tal se están portando os nenos? Ben, sempre, dá gusto, sempre o dicen, eles sempre o saben que son unha maravilla e con eles a calquer lado sen ningún problema. Telos dominados, xa, non? Sí. E que tal se che dá isto de ser adestrador? Porque ti ademais tamén xogas, non? Sí, a verdade que cando che gusta o deporte que practicas, pois é moito máis fácil, tanto adestrar, xogar, pois sempre o faz con ilusión, con cariño e con amor ao baloncesto. E que che parece que se faga un día como este, un día do minibásquet así pros máis cativos? A verdade que é unha iniciativa moi boa, porque penso que os rapaces merecen xogar e pasalo ben e un día así competindo con clubes de toda Galicia, pois é moi interesante, moi divertido, sobre todo para eles, que son os protagonistas do día. Hoxe máis convivencia, non importan tanto os resultados, non? Non, ni moito menos. Hoxe o que importa, igual que sempre, é que os rapaces disfruten, que o pasen ben e que marchen para casa felices.
Estamos con Palmira, que como todos os anos é unha das persoas que levan a organización deste Día Autonómico do Minibásquet. Está aquí traballando e tamén supervisando un pouco que todo marche correctamente, non? Contanos un poquinho que traballo se fai aquí. Pois mira, todo está marchando, gracias a Dios, perfectamente. Vistes os hinchables fora, este ano van a unha pasada, a de voluntarios que temos. E estes críos o que están facendo, fan unha cadena humana na que van metendo en bolsas todo o xantar dos rapaces. Ahora chegar a McDonald's, pero nos estamos metendo dentro as augas, a froita, unhas barriñas enerxéticas de postre, e bueno, xa viches aí toda a comida que hai. Todo está marchando perfectísimamente hoxe, sí. Cantas bolsas máis ou menos empaquetadas? Pois mira, empaquetamos sobre 1.400 ou 1.500 bolsas para os críos, para levar. Logo facemos paquetes de 14, veñen os monitores a buscalos, e como xa é un día precioso, comerán por aí polos prados. Iso é certo, porque o ano pasado recordamos que facía moi mal día e hubo que estar metidiños aquí no pabillón, pero este ano xa poden ir a pasear un pouquiño. O ano pasado foi tremendo, tuvemos os xogos e todo dentro, pero bueno, este ano, mira que día nos veu. Pedímolo e así veu. Bueno, entón xa estades rematando, non? De facer todos os paquetes, ou ainda queda moito? O xantar. Acabamos de rematar cos almorzos, ora imos a rematar o xantar, xa viches en breves, e logo xa empezamos cas merendas. E logo xa empezamos, temos que facer as mochilas, meter as camisetas dentro das mochilas, atalas de 14 en 14, para darlles a todos os equipos. Pois xa que non nos movedes de aquí, deste centro de operacións. Bueno, algúns non, eu ando un pouquiño por se hai algunha incidencia. Temos abaixo 061, temos a Cruz Vermella, este ano temos 3 fisios, tamén que viñeron de colaboradores, que tamén aproveitei deles un pouco para, mentres non haxa nada. Aquí todo o mundo fai de todo. Todo o mundo facemos de todo, todos. Aquí non hai patrón nin mariñeiro, aquí somos todos iguais. Entón, despois de facer este empaquetado de bolsas, como se reparte? Veñen, dicíasme, os monitores ou a xente que está a cargo de cada grupo de rapaces? Metemos ya en caixas de 14 paquetes, veñen a buscalos o monitor, levos, e marcha cos seus rapaciños, despois devolvennos as caixas, e nada máis, ese é o xantar. Logo xa veñen cos vales para a merenda. Moi ben, pois moitas grazas, Palmira, e a seguir traballando, que saia todo moi ben. Grazas a vos. Falamos agora con Brais, que é fisioterapeuta, aínda que este aquí metido neste tinglado todo da comida. Pillaronte por aquí, valedes para todo, sí, ao final. Nada, llevo viniendo unos cuantos años, siempre como voluntario. Es bonito ayudar siempre para los niños, entonces, bueno, siempre que se pueda aportar un poquito, pues intentamos estar aí ayudando como podamos. Ou seja, o mesmo faz bolsas de comida que estás facendo que o teu traballo de fisioterapeuta. Efectivamente, da igual, la cosa es ayudar. Xa tivestes algún traballo de fisio ou de momento aínda está a cousa comezando? Gracias a Dios, de momento no hubo ningún percance, no pasó nada, pero bueno, esperemos que siga así. Bueno, pero a mellor así unha masaxe ou algo, non? Sí, voluntarios hay, para tratar los voluntarios hay, pero bueno, esperemos que no sea nada grave y que pase todo el día tranquilo. Por que decidistes participar neste día do minibásquet? Bueno, como te comentaba antes, llevo viniendo muchos años, primero como voluntario sin ser fisioterapeuta. Ahora comencé como fisioterapeuta, pero bueno, la cuestión es ayudar un poquito a los niños a que lo pasen bien y disfruten del día. Básicamente de lo que nos encargamos es el avituallamiento del minibásquet. Básicamente repartir los desayunos, la comida y luego la merienda. Hay un grupo que se encarga de repartir directamente a los jugadores y luego otro grupo detrás que lo que se encarga es de montar los diferentes paquetes que luego se van a repartir a los chavales. Y una de las cosas que nos identifica a los scouts es el servicio, y lo que hacemos aquí pues es un servicio, pues en este caso al minibásquet, al concello, para colaborar.
E un ano máis, McDonald's é o encargado de darlles a comida aos rapaces e rapazas que están hoxe aquí concentrados no pabillón do multiusos de SAR. Estamos con Ana, contame un pouquiño como estades preparando xa todo. Vemos por aquí o mostrador, de momento moita tranquilidade, pero sabemos que logo vai a ser... Bueno, o ano pasado xa participamos, gustounos moito a experiencia, entón este ano pues, decidimos repetir, porque aparte parecenos un evento moi especial e que os nenos pois, fagan deporte. McDonald's como marca o que pretende fomentar pois, que se faga deporte, a vida saludable e, bueno, pois, aquí ahora hai tranquilidade, pero estou segura que no restaurante están funcionando a todo volumen para poder dar de comer a todos os nenos. Xa sabes que logo virán tamén aquí a estaredes a tope, non? Repartindo paquetes. Sí, non pode quedar ninguén sin comer e con fame vai haber para todos. Que levan estes menús que lle dades hoxe aos rapaces? Pois como o ano pasado vai a levar porcións de polo e patatas de luz. Despois haberá os nenos que teñan algunha alergia que levarán unha hamburguesa porque será en pan sin gluten. Cantas sodes aquí hoxe para atender? Pois aquí van a estar 3 personas todo o día. Despois, pois toda a xente que non se ve que está por detrás traballando. Bueno, nós xa vemos que están por aquí, no? Vémolos aí por detrás da cámara, que están vindo nenos, veñen xa a mirar se hai algo. Xa están preparados porque xa saben que estivemos e entón vanos a recibir aínda mellor. Veñen a ver xa si poden levar algo, pero de momento hai que esperar un pouco. Hai que esperar un pouquiño, sí, hasta a 1 non empeza a hora da comida. Bueno, pois que saia todo moi ben. Moitas gracias a vos. Aquí no medio do barullo estamos con Luz, que xa somos amigas, pero xa nos vemos aquí todas as edicións do minibásquet. Luz, que árbitro, contame hoxe que che tocou facer. Pois hoxe de todo un pouco. Estuve facendo mesas, coordinando os compañeiros, axudando do todo posible, tanto a organización como a Federación Gallega de Baloncesto. Pero bueno, como todos os anos. E que tal se leva este día? Agora xa estamos na tarde, xa rematando, e xa vai tendo un pouco máis de cansancio, non? Pois mira, chegamos, eran as 8 da mañán, estuvemos colocando todos os regalos que se deron aos nenos. Pois imagínate, desde as 8 da mañán a hora que son as 7 menos cuarto, as horas que levamos aquí, o sea, que o cansancio, estrés, non sei, de todo un pouco. Pero compensa, non? Logo, sí, de levarse esta sensación de... Sí que compensa, porque ao final non o facemos por nós, o facemos por eles. É un día especial para eles, nós acabamos cansados, agotados, a nosa recompensa é velos eles ben, pasalo ben e que xoguen un pouco. Nada, o noso traballo é participar nesta xornada como uns integrantes máis dunha actividade lúdica. Aparte nestas categorías de formación non son máis que árbitros, a veces somos colaboradores porque os nenos xa parten eles solos do boxogo, incluso eles mesmos cando se vai fora a pelota colócanse sen facer nada, entón nada, participar nesta actividade que xa levo moitos anos en Santiago e nada, máis é un placer outro ano máis estar aquí. Seguimos falando con árbitros, ademais que a Diego, acabámoslo de sacar literalmente da pista, deixamos o partido con un árbitro só, poderán seguir, non? Os nenos non dan moita guerra. No, bueno, os rapaces pasan moi ben esta xornada, dedícanse a xogar e a disfrutar do torneo, co plus de non competir no día a día da Liga. Unha xornada que se dedican a disfrutar do baloncesto. Bueno, ti eres un pouco xefe, ademais, aquí, non? Cal é o teu cargo? Bueno, eu son o coordinador de árbitros aquí en Santiago, son o que leva a formación dos árbitros no día a día, na tempada, e principalmente dedícome a cuestións de carácter técnico. Da Federación Española, non? Son tamén árbitro da Federación Española, pito na Liga EVA, e, bueno, xa nos ves aquí no día do Mini, como ton máis. Que vos aporta vos como árbitros pois vir a un día como este, arbitrar a nenos que hoxe non veñen a competir, senón máis ven a convivir? Sobre todo, é un plus de ilusión, porque estes rapaces vese o baloncesto puro, vese o baloncesto sen esa competitividade, sen esa presión dos entrenadores, sen a presión dos pais, hoxe xogan para divertirse.
Díxome algún árbitro que hoxe sodes máis amigos, máis colaboradores que realmente árbitro. Bueno, nestas categorías somos sempre colaboradores do xogo, pero hoxe máis se cabe polo carácter lúdico da festa. Moi ben, pois vouche deixar que volvas a arbitrar, que te deixei aí co partido a medias. Graciñas. A ti, hasta logo, chao. Atoparon aquí uns sitios tan comodísimos, non sei se están moi cansados. Estades cansos xa? No. Non? Como te chamas ti? Abel. Abel? E de onde ves? De Negreira. Levas moito tempo xogando ao baloncesto? 2 anos. 2 anos? E xa viñeches máis veces aquí ao minibásquet? Sí. Xa viñeches o ano pasado? No, é o primeiro ano. Ah, este é o primeiro ano. E que tal o pasas aquí? A ver. Moi ben. Que fixeches? Contame un pouquiño. A ver, xogamos primeiro abaixo contra... Ai, non me acordo era do equipo. Bueno, non te acordas de quen era o rival, non? Non. Pero acordaste de como quedastes ou tampouco? Non. Pero o importante é que o pasaches ben xogando, non? Sí. E cantos partidos xogastes? 2. 2 xa? Ah, moi ben. E xa merendaches? Sí. Sí, bueno, entón agora toca aquí un pouco de descanso, claro. É que collestes un sitio que sodes os reis aquí agora. Bueno. A ver aquí o teu compi como se chama, como te chamas? Andrés. E ti ves de Negreira tamén? No, sí, pero nací en Tenerife. Ah, eres de Tenerife. Ah, que ben. E canto tempo levas aquí entón? Casi toda a mi vida. Nací, pero non naceches alá, pero eres aquí, sí. Non? E que tal o estás pasando aquí no día do minibásquet? Moi bien. Contame un pouco, que é o que máis che gusta a ti? Jugar partidos. Xogar, e tamén participastes noutros xogos que hai? Sí, por ejemplo, lo del juego de los rabos, para conseguir tickets. Ah, moi ben. E tocaron os premios, entón? No, non nos dio tempo. Non nos deu tempo de coller ainda nada. Pero estades aquí, como lle decía aquí a Abel, comodísimos, en primeira fila para ver aí a pista. Sí. A ver se non vos botan pronto daqui das sillas. No, mientras que estemos fuera del campo. Bueno, gustouche entón, repites para o ano que ven, se podes? Sí. Sí? Moi ben. Pois nada, sigue o pasando ben e así aquí tranquiliños. Na salle! É o primeiro ano que ves o día do minibásquet ou xa repites? Ya repetí. Sí, ou seja que xa eres un experto, xa sabes como vai todo isto, non? Sí. E contame entón, que se fai aquí este día? Pues juegas varios partidos de baloncesto, comes aquí, desayunas aquí e meriendas. E hai xogos tamén, non? Sí. E pasadelo ben? Sí. E que é o que máis che gusta a ti? Los partidos e los juegos. Ah, moi ben. E ti tamén repites? A mí gustame os xogos e os partidos tamén. E sabes como quedastes no partido que xogastes ou non é importante? Non sei. E contra quen xogastes? Contra La Torre ou algo parecido. Ti que tal estás pasando? Ben. E contame un pouquiño que é o que che gusta de vir aquí. Xogar os partidos, que é moi entretenido. Por que empezaches a xogar o baloncesto? Porque me gustaba moito. E que empezaches aquí no colexio, en La Salle? Sí, na Salle. E gustaríache seguir xogando ata que sexas maior? Se poida, sí. Sigues algún equipo en particular? O Real Madrid e o Obradoiro. Ah, moi ben. E cales son os teus xogadores favoritos, se tes? O Chacho e Corbacho. Moi ben. E por aquí, ti tamén repites aquí no minibásquet ou é a primeira vez? Non, é así a primeira vez que veño. E
E que che está parecendo? Moi divertido. Ti tamén tes algún ídolo do baloncesto ou non? Sí. E que che gusta? Sergio Rodríguez e Prumprara. Outra das festas importantes aquí no Multiusos de Sar, neste caso, pois 1500 nenos de toda Galicia disfrutando de unha xornada de minibásquet, compartindo aquí entre todos un día espléndido, además en Santiago, e creo que hai que agradecer ao Correo Galego o esforzo que sigue facendo precisamente polo deporte, non solamente polo deporte con esa carreira pedestre e con outras manifestacións na cidade, sino tamén cos máis pequenos, xerando tamén entusiasmo e educando tamén para que nun futuro pois estos mismos nenos que hoxe están aquí poidan xogar co Obradoiro con outro equipo de Galicia. E a verdade é que todo o que sexa fomentar o deporte entre os rapaces é algo fantástico, porque ademais é unha necesidade importante na sociedade. O deporte é algo que ensina moitos nenos a traballar tamén en equipo, valores moi importantes, ademais da saúde. Yáñez en un principio le gusta colaborar con la juventud, le gusta colaborar con el deporte y ve que es una actividad pues que está en alto rendimiento, lógicamente. Da gusto ver los niños, los críos que se lo pasan bien, que se lo divierten y que aprenden pues eso, a optar por un deporte. Lo hacemos con mucha ilusión, con mucho cariño. Los pilares del deporte coinciden con los pilares de la marca. Y el espíritu del equipo, el participar, el lograr un objetivo, el dar de comer a tantos niños en tan poco tiempo, en que todo el mundo lo pase bien, se identifica con nuestra marca y lo hacemos con gusto. Pois eu quero dar enhoraboa ao Grupo El Correo Gallego porque a verdade é un evento, unha actividade deportiva e lúdica para os rapaces que, bueno, vese o éxito todos os anos. O éxito que ten ano a ano estáse comprobando. Hai unha competición, pero unha competición amistosa. Eu creo que Santiago non sería Santiago sin a festa do minibásquet que ano tras ano pois o Correo Galego e o Grupo Correo fai, non? É dicir que xa é a historia de Compostela, é igual que a carreira que se fai todos os anos, volvo a repetir, no eido deportivo de Santiago, pois Santiago non sería Santiago sin a festa do minibásquet que estamos hoxe, sin a carreira. É que unha grande iniciativa do Grupo Correo Galego que aposta ademais por estes temas deportivos. Agradecer tamén pois as distintas entidades que tamén participan aquí, sobre todo cos tempos que están caendo, pois que entidades privadas pois colaboren e sobre todo por ver estas caras destos casi 1500 rapaces, 100 equipos de toda Galicia, pois que estén aquí un ano máis.